Vitoria Natura Monbus non cambia a historia da última xornada. Cun equipo minguado polas lesións, estivo a piques de dar a sorpresa, pero o certo que volveu caer. Perdeu en Valencia nun partido apertado, nun partido no que Obradoiro non acabou demasiado contento cos árbitros. A lucidez que exhibiu o Río Natura na Fonteta durante 38 minutos faltoulle cando máis necesaria era. O poderoso Valencia só gañaba por un e os de Moncho Fernández tiveron tres opcións para remontar. As tres culminaron cunha tripla, esa primeira de Rafa Luz e despois dúas veces Corbacho. Demasiadas concesións para o equipazo de Perasovic. Foron dous minutos nos que se concentrou o infortunio coa derrota e coa lesión nesta acción de Diguar. Unha máis para un plantel xa mermado, o que se incorporará en breve Ricardo Guillén. Protagonismo tamén pros árbitros. No segundo cuarto, castigaron o Río Natura especialmente a Mario Delas, o que enviaron ao banco precipitadamente con 4 faltas. El estaba a ser o mellor do xogo interior santiagués. Contra o final, a desesperación de Corbacho pediu varias faltas, en especial nesta acción con Doelman. O mallorquín buscaba a tripla do empate. A conclusión do partido, Corbacho dixo ao Bultó que tiña moita cara. O malestar no Obradoiro foi importante, o seu presidente non calou. Non pode ser que haya un nivel tan baixo para unha categoría de baloncesto tan alta, é que nos xogamos moitísimas cousas, nada máis. Entonces, reconocer un árbitro humano que por tal motivo se pode equivocar. Pero tamén eu creo que hai determinados árbitros que teñen que entender que teñen que deixar pasar a juventud como fan entrenadores, como fan xogadores, etcétera, etcétera.